Hola, Hola ¿qué que tal? tal? Que tal Esther! Podemos Hola. entrar? Sí, oh, pa dentro. é a túa habitación de cando sí, eras pequena. Sí, sí. sí. aquí me medrei eu, porque vivín en Berín ata que fui a universidade, así que eu recordo a miña infancia con moita felicidade e tive a sorte de ter un irmão que me leva 2 anos, entón despois já éramos como dous amigos que facíamos todo xuntos eu son o maior, sempre nos picamos como todos os irmãos, un, un, pouco. Por aí teño a gaita, que xa sabedes que eu toco dende pequeniña tamén a gaita. Meus pais alucinando, creo que ainda siguen alucinando a día de hoxe. <laughs> pois como pais xa babeamos sin que sea do digo xo eu, xa cho digo, pero eu, eu particularmente babeo, mm, teño devoción por ela, que che vou dicir? É moi formiguinha, pero cousa que facía fora o que fora. Se si tocaba deporte, ela iba xo so deporte, se si tocaba música, ela volcábase ca música. Aí teríamos anécdotas para dar e tomar. Gústame a vela na tele, no telexornal á noite, que votan casi sempre, eh, sempre gusta me ver aí. Agora, se estou acostumbrado. Entendes? Ao principio facías un pouco extraño, pero... Eh, xornalismo non era unha carreira que tuvera así como moita... Eu eh, daba un empuxonciño a ver que tal, pero despues tiña medo, digo, ai, Dios mío, como a empuxar a mal. Eu orgullo, porque vas, ibas por, por aí que por Beric, eh, a xente toda, xa eh, rapaza, tal, e cual, e todo mundo... Pois... Pues... El va sí, a ver. Entón, sí, principio sí. era, bof, Entón, ahora estás acostumbrado. É es tal como ela, tanto na tele como natural, é así ela. Pero se si miras atrás ves que non era claro. aquela nena tímida sí. que saliu da claro, casa, claro. sabes? ¡Hola! ¿Qué tal? Ela é Rosita, é unha veciña de toda a vida dos meus abuelos. Esta nena é es unha dulzura, é unha dulzura. Só no ver a cara xa o dice todo. Agora estamos no meu instituto, no Xesús Taboada Chivite, e imos coñecer a unhas profes que me marcaron moitísimo esta etapa escolar. Pois, ainda que cada un é da súa materia, eh, todos teñen en común que sempre se involucraron moitísimo nas actividades extraescolares, club de lectura, teatro, musicais... Marita, a miña profe de galego do instituto, é un do digo, xo, por suposto. Emocióname de tal maneira que case non teño palabras para, para expresarme. Cando vexo a Esther, cando vexo como me drou, eh, como se expresa, como está, e o feliz que a vexo é que atopou o seu lugar. Nos coñecemos a Esther dende de pequeniños, non, non recordo exactamente cando, pero xa é unha característica de, cando era, de como era antes e como é agora que é a mesma persona, non cambiou nada. É unha persona que, que estás convivindo todos os días desde pequeniñas, é, que vela aí na gran pantalla, como digo eu, pois pa miña faime moita ilusión, a verdade, ao final a miña amiga é que vou dicir dela. Quem a ver a televisión sabe perfectamente como é na casa, non, non hai nada máis detrás de é así de de espontánea, de divertida, de transparente